canto tempo hai que nos conocemos? Até la santa vergonza de vir aquí sin canto tempo hai que non invitas a un café, Non quero problemas, Cris. Ai, non queres problemas, pero ves pedir favores e faime trucos. Ves aquí, ni señora me chamas aquí, ala, a lo loco, e venga. Que dis de señora? Eu só te estou dicindo que veñas facer os trucos. Bueno, carallo, bueno. Que fixen eu para que non me teñan respeto ningún. Veña, de que van os seus trucos? Das mascotas que nos pideu Lauri Por redes sociais. por redes sociais. Recordamos que tes. Instagram, Facebook, TikTok, Laurita, saúdos, que nos pediches un truco para quitar os pelos das mascotas. das mascotas. Cuidado que ven. Truco! Truco! Veña, Bota. que mezcla hai que facer? Ajo, guantiños e a pasar ao sofá. E ahora, en principio, que quedarían os pelos pegados aquí. Pegados aquí ao guante, mira, ves? Maravilla, isto rápido. Claro, tamén che digo, non vamos limpar manta a manta así, plin, plin, plin. Isto vai pa lavadora. Pero na lavadora tamén hai que facerlle algo. Porque non pode ir así. A ver se eu quedo o pelo no tambor. Cuidado que ven. Truco! Mira, ves como está a manta che de pelos? É a roupa, porque non hai que deixar os cans e deiten enredo da roupa. Na lavadora metemos a roupa normal. O truco é poñerlle, que teño aquí, unha esponxa. Que pode servir, por exemplo, unha esponxa xa usada. E xa está, non lle botas ningún líquido para que peguen os pelos ni nada. Que lle que un desculpe de grilo. Bicarbonato, vinagre ou cualquier historia, Bon día claro. que non uso, agora un pouquinho de deterxente. E listo, é a lavar. 15 minutos. Bueno, pois un lavado como queiras, sabes? A ver, muller. Ah, mira, aí está o móvil. Xa sabía... Ai! Cris! Mexou o can aí. Me cajo na zapatilla colorada. Ai, pois eso, non o limpo, Cuidado que ven. Truco! Para quitar o olor e para limpar. É para que non volvan a mexar. Que necesitamos? Auga. Xa temos aquí dentro auga. Unha cullerada de vinagre. Así. Unha culleradiña de... Vai rir. E vamos a poñer unha ramiña de canela. Para que o can lle cheire non vai. Botámoslo dentro. Quitamos o máis gordo, co trapo, e botalle un flis deste. Quítache o olor e máis limpa, che desinfecta o sitio. Según ti, certificado pola señora da peseta, o can non volve a mexar nesta esquina por medio. Esperemos que non. Mira, aí case mexou na alfombra. Se nos mexa na alfombra... Na alfombra hai que ir ao da semana pasada. Para nos ver nas redes sociales, en TikTok, en Instagram... Ou na web, de onde? Ou na web da Galega ou de Hora Galega.